Os tres concelleiros do Bloque Nacionalista Galego saían esta mañá aos medios para explicar o resultado das dúas asembleas coas bases celebradas esta pasada fin de semana, na que se abordou unha posible moción de censura que apartara a Nós Pobra da alcaldía. Na xuntanza acordouse non apoiar a proposta formulada dende a bancada popular, pechando así calquera posibilidade de cambio de goberno. Non imos, polo tanto, a participar en mocións de censura que upen gobernos de pretendida emerxencia e salvación. Non imos creer nos cantos de serea de pseudolíderes que tempo atrás se nos descubriran colocando en solitaria aventura nocturna cartaces animando a xente a manifestarse para sacar partido dun feito dolorosísimo acaecido na nosa vila. Non imos participar. Dende o BNG aludiron tamén a que a decisión de Nós Pobra de presentar os orzamentos deste ano, unidos a unha cuestión de confianza, responde a unha manobra electoralista claramente estudada. A decisión de NP de presentar os orzamentos de 2018 xunguidos a unha moción de confianza é unha maniobra electoralista e que ven de tempo atrás. Tan de tempo atrás como que durante o ano 2017 NP mantivo a Pobra sin orzamentos, creando deliberadamente alarma social e enfrontamentos dos grupos da corporación coa cidadanía, cando tiñan a posibilidade de aprobalos do mesmo xeito que se van a aprobar os deste ano. O ano pasado, decía, NP non arranxou camiños, non construyeu canceiras ou non levou a cabo os investimentos que necesita a Pobra porque non quixeron. Non porque o Pleno non lle aprobara algún dos decretos extraordinarios que presentaron. Pudo redactalos e pudo sometelos igual que agora a unha cuestión de confianza e non o quixo facer. Por esta razón seguen a pensar que o BNG é a única alternativa posible, polo que seguirán traballando para lograr os votos necesarios nos vindeiros comicios municipais e darlle así o renovado cambio que, segundo eles, precisa a localidade.